Bos días, benvidos ao noso Tico Diario. Estamos a venres 8 de novembro e son as 12:30. Imos alá. Que nos traes hoxe, Celia? Bos días, Víctor. Hoxe o titular é Alemanes na Mariña. A Mariña é unha das zonas turísticas por excelencia de Galicia. Desde hai tempo, a Asociación de Turismo Rural da Mariña, a Turmar, traballa para promover os atractivos da costa lucense no estranxeiro. Esta semana, un grupo de turoperadores alemáns visitou o norte da nosa provincia para comprobar in situ as posibilidades que ofrece a todos aqueles que queiran facer turismo desde o país xermánico. 4 días coñecendo o mellor da Mariña para dalo a coñecer na Alemaña. Ese é o obxectivo da viaxe deste grupo de especialistas en turismo á nosa provincia. A idea partiu dos encontros que nas feiras do sector en Berlín tiveron desde a Asociación de Turismo Rural da Mariña, a Turmar, con turoperadores alemáns. Hay gente que representa a importantes asociaciones culturales y de viajes, e incluso políticas, que consumen viaje. Entonces, al final, pues bueno, esto es lo que nos va a ayudar quizá a ser esta acción más amplificada, que no solo sean turoperadores en sí. As análises din que preto de 7,5 millóns de alemáns buscan un turismo alternativo ao de sol e praias. Con este dato na man, a Mariña perfílase como unha zona que, pola súa cultura e multitude de atractivos, pode resultar de grande interese para o turista alemán de mediana idade. En realidad lo que buscan es algo más, es comunicarse con el paisaje y hacer un poco tuyo. Allí hay ganas de explorar. San Martiño, a árbore máis grande de España, o Abó, o Souto da Retorta, paseos en barco pola ría de Ribadeo e, como non, a nosa gastronomía, son algunhas das cousas que levarán na memoria este grupo para o seu país, Alemaña. Moitas gracias, Celia. Pasamos agora a unha noticia da man de Eva Rodríguez. Como foron as xornadas de Hispania? Bos días, Víctor. Pois verás, a pegada romana na Península Ibérica é incursionable en moitísimos ámbitos, entre eles o urbanístico. A Facultade de Humanidades acolleu un coloquio internacional sobre as cidades de poder en Hispania, no que se deron cita a máis dunha veintena de historiadores e investigadores de universidades de 5 países europeos. O congreso estivo promovido pola Universidade de Santiago en colaboración coa Universidade de Vigo. Demos paso ao vídeo. Lucus Augusti foi unha das cidades fundadas por Roma para representar o seu poder. Naquela época, a capital ocupaba o centro político-administrativo da Galicia actual. Si lo pensamos en términos de la Galicia actual, pues efectivamente Lucus Augusti abarcaría gran parte de la Galicia actual. Sería la ciudad centro administrativo, político y representante del poder romano en estos momentos, en la época romana. Investigadores de 17 universidades europeas abordaron en Lugo o papel que as 14 cidades de Hispania desenvolvían como sedes da administración estatal. A maneira en que o poder de Roma se manifestaba era, sobre todo, a través de impartir xustiza e a través, digamos, de trasladar a vontade de Roma, as decisións, a través dos seus magistrados, a través do gobernador. O legado romano pon de manifesto a influencia destas cidades como modelos urbanísticos da cultura e mesmo da forma de vida na época imperial. Vai xornadas máis interesantes. Bueno, ora xa temos preparado o noso reporteiro máis intrepidante, Brais. Cal é a pregunta de hoxe, Brais? Bos días, Víctor. Hoxe no espazo da enquisa lanzamos a seguinte pregunta. Chavales, de que cor é un camaleón cando se mira no espello? Decide algo. Isto é todo, Víctor. Ata pronto. Ata aquí despedimos a actualidade de hoxe e esperamos vos o próximo día con máis actualidade e máis noticias.